A muller e a nena na ciencia. Dende pequenas, moitas nenas soñan con ser científicas, exploradoras, mestras ou inventoras. A ciencia non ten xénero, calquera pode contribuír ao coñecemento. Ti podes ser o que queiras. As mulleres demostraron que poden conseguir grandes cousas na ciencia. Mulleres que fixeron historia na ciencia. Margarita Salas, Rosalind Franklin, Heidi Lamar. O futuro é brillante. A inclusión das mulleres na ciencia non só é xusta, senón que tamén impulsa o progreso e a innovación. Retos no camiño. Ao longo da historia, as mulleres enfréntanse a obstáculos na educación e na ciencia, como prexuicios e falta de apoio, que limitaron o seu coñecemento. A pesar diso, moitas preservaron e deixaron unha pegada significativa nos seus campos. Cada nena soña con ser científica e unha chispa do futuro. A súa curiosidade e valentía poden iluminar o camiño cara a un mundo cheo de descubrimentos. Inspírate con estes científicos e sigue os teus soños. Cada día é unha nova oportunidade.